Luxemburgo pasou a maior parte da súa vida militando no Partido Socialdemócrata Alemán. Alemania, por aquel entón, a principios do século XX, era un país económicamente moi desenvolto e cunha clase obreira moi numerosa. No plano político non podemos afirmar que fose unha democracia, dado que era o emperador, o Kaiser, quen designaba o goberno, pero si existían liberdades políticas bastante amplas e institucións representativas, como o Parlamento, ás cales podía presentarse o Partido Socialdemócrata. Neste contexto, está claro que as tarefas políticas de Rosa Luxemburgo non tiñan nada que ver con facer un aparello clandestino, político clandestino, nin tampouco con organizar unha guerrilla. Tratábase, máis ben, de facer campañas agitativas, de facer campañas electorais, cando tocaban eleccións, e de organizar folgas e manifestacións públicas. Por esa razón, os desafíos aos que tiña que enfrontarse Rosa Luxemburgo eran tamén moi distintos dos que tiveron que afrontar os bolcheviques ou a guerrilla de Fidel Castro, por poñer un par de exemplos. Eses desafíos tiñan que ver, tal e como queda reflexado nas distintas obras de Rosa Luxemburgo e nos seus distintos artigos, con, por exemplo, como participar nun parlamento ou tamén con como encardinar ou compaxinar a loita por pequenas reformas coa loita por obxectivos máis estratéxicos, por obxectivos de carácter revolucionario. Son precisamente estas as tarefas ás que ten que enfrontarse tamén unha organización comunista e marxista na Galiza actual. E precisamente por iso consideramos que ler a obra de Rosa Luxemburgo e estudar a súa vida é unha tarefa non só recomendable, senón incluso imprescindible. Con ánimo de achegarvos a vida e a obra de Rosa Luxemburgo, deixámosvos un par de links que levan, por unha parte, a unha película biográfica de Rosa Luxemburgo e, por outra parte, a un caderno formativo elaborado por nós o pasado ano 2019 con motivo do centenario da súa morte. Esperamos que vos sexa de utilidade, esperamos que vos sexa útil tamén para pasar estes días de confinamento dunha forma un pouco máis agradable e, se queredes máis materiais formativos, tanto por escrito como audiovisuais, iremos subindo ao longo destes días nas nosas redes sociais e tedelos disponibles tamén na nosa páxina web. Un saúdo.